Cerqueiros galegos reclaman que os barcos deixen de alumear as rochas para evitar esquilmar o mar. Dende a entidade comparan as súas consecuencias coas ocasionadas pola dinamita. O cerco galego está en plenas datas nas que se captura o xurelo. Agora son os días nos que a especie está atracando nas rochas. Desde cerqueiros galegos sinalan que os barcos están imposibilitando unha mellor captura, xa que, segundo eles, están alumeando as rochas en todo momento. Ahora mismo é o momento de que vai empezar a atracar o peixe á costa. No momento que está atracando o peixe á costa, ben mesclado con unhas poucas rinchas, pouca boja, o xurelo, e non se pode estar cos botes alumbrando. Os botes hai que sacalos. Os botes vai parecer mal á xente sacar os botes do mar, pero o alumbrado hai que sacalo do mar, non poñelo encima das pedras, porque está facendo o mismo mal o alumbrado encima das pedras ao xurelo e ás rinchas, estálle facendo o mismo mal que se lle facía a sardiña ca dinamita. E foi moi grande, sabémolo ben. O vicepresidente da entidade asegura que as súas consecuencias poden chegar a ser semellantes ás da dinamita, unha época na que se chegou a esquilmar o mar. Dejamos a esquilmar as sardiñas, a levar a dinamita no barco, sin saber, non ter a quen botarlla, e andar así constantemente. E ahora mismo, co xurelo, que o teñen en conta, que quede claro que hai que sacar os botes do mar. Non poden estar alumbrando os botes desde que serra a noite hasta que abre o día. El an se vai, el an se ven, el an se vai, el an se ven, cos barcos e cos botes, cos barcos e cos botes, cos barcos e cos botes. Os botes úsanse a anchoa, usábanse a anchoa, ahora prácticamente xa casi non se usan, pero úsanse moitísimos metros de profundidade, en moitísima agua, para concentrar a anchoa. Tamén o usan no Mediterráneo, pero no limpio, pero na pedra non se pode. Desde o sector explican como o foco dos barcos non deixa atracar en condicións a todo o recurso. O foco non é que esquilma o mar, non deixa atracar o recurso, non o deixa atracar. Se cuenta? O peixe ven camiñando, o peixe ven dos descantiles, de moita profundidade, que é por onde o collo arrastre. E ven camiñando para a terra, vai vindo a primavera, e ven vindo o peixe pequeno, e máis o peixe grande, veñen vindo para as pedras de máis de terra. É onde o acostumbra a pescar o cerco. O cerco pesca sempre nas aguas interiores, pouco se pesca nas aguas exteriores, pouco, nesas pedras, non sendo esas pedras de profundidade. Cerqueiros galegos leva avisando desta situación xa fai tempo e aseguran que é un problema moi agudo e que a xente non debe ignoralo.